Bueno, a ver, hai que partir de que eu tamén son faladoriña, vale? Dicir que préstome. De feito, bueno, despois contarei vos así alguna unha anécdota da miña filla que me di moi frecuentemente. Pero a min gústame falar ca xente. E a verdade é que na miña vida persoal, podamos decir, das miñas tarefas que podo facer día a día, non? Como mamá, como muller e demais, pois a min gústame que a xente me pare, que a xente me fale e que, lóxicamente, pois, cando eu comparto rúa, comparto pois na miña compra nun supermercado, que sean as miñas tarefas como unha persona máis, unha veciña máis, pois a min iso non me molesta. Entón, gústame, ademais, entendo que ten que ser así, se un veciño, unha veciña me para para facer unha pregunta ou que sexa, pois eu entendo que teño que estar a disposición. Este é un proxecto moi ilusionante, donde eu vivo con moita ilusión e con moita enerxía, e tamén pois sei que é un proxecto de 24/7, é dicir, 24 horas, 7 días da semana, e que ten que ser así. Eu o entendo e o comprendo e vamos, penso que non pode ser de outra maneira. Tamén, bueno, neste caso cabe que, bueno, a tua familia pois tamén entenda, non? Pois que neses momentos que ao mellor pois vais a tomar un café coa familia, pois tamén hai xente que ao mellor pois intente saudarse e ao mesmo tempo pois, olle, facer calquera cousunta, pero creo que eso ten que ser así e tamén é bonito poder axudar e estar con esa cercanía que para mí é unha das partes máis bonitas, pois ter esa cercanía ca miña veciñanza, ca veciñanza que me dou confianza.